tío, que é que vai ter que vir a xente cun libriño de instruccións, cada un cas súas trangalladas. Porque cando se fala de poñer límites, a ver, para min hai límites que son, o sea, hai cousas que para min son inamovibles. A maioría dos meus límites son totalmente flexibles. A maioría son totalmente flexibles. Sabes? Poñendo sobre da mesa. Eu isto aprendín moito criando esa cousa de ás 2, isto ás 3, isto ás 4, eu, Jesús, criaturas que non, sabes, non son robots, son seres humanos. E aprendín moito que hai que, efectivamente, poñer límites cos fillos e hai que ser flexibles tamén. Porque son persoas. E porque hai días extraordinarios, porque hai acontecementos, sabes? Pois iso, onde nos imos deitar máis tarde ou imos comer unha tranjallada, non fai falta ser ali a merenda de plátano, dá igual, compramos uns gusanitos, non morreu nadie. Eu aprendino moi ben criando. E aprendín moi ben eso, que a maioría dos meus límites son flexibles. Non deixan de ser límites, non deixan de ser cousas importantes para min. Pero eu podo flexibilizalas para estar cómoda nun vínculo.